Imos coa información deportiva. O Porto Apostoli lanza a súa campaña de abonados para a temporada 26-27 baixo o lema Tolos por ti. Os socios poderán renovar o seu asento ata o 22 de xuño e o club fai un chamamento a novos afeccionados e empresas. O Noia Porto Apostoli puxo o punto final a unha gran temporada o pasado 16 de maio. Despedironse da primeira división e dunha campaña para o recordo cunha derrota ante o Movistar Inter que deixou os barancos 11º na táboa, pero xa ca súa permanencia no peto. O club non detén a súa maquinaria e ven a anunciar a campaña de abonados para 2026-2027. Aquí non hai tregua, non? Xa rematamos fainadiña a tempada anterior, aínda estamos con cousas da base. Precisamente este sábado ás 7 xogan o Campeonato de España contra o Pozo, o equipo xuvenil de División de Honra, e xa estamos ca próxima tempada, non? O pasado luns foi a asamblea onde presentamos e acordamos a planificación da próxima tempada, cerramos a anterior e lanzamos xa o martes a campaña de abonados para o próximo curso, non? Esperemos que despois da boa campaña que tivemos este ano, pois sexa unha campaña récord en abonados e que a xente siga acudindo en masa ao Agustín Mourís para axudar a este proxecto, porque ao fin e ao cabo todos somos necesarios e a afección é un activo moi importante deste clube. A afección que moitas veces ten marcado o debir dun partido no Mourís ou que acompaña incansablemente o equipo lonxe de Noia. Unha peza máis é moi importante para o club e que fai mellor o equipo. Penso que a afección está moi identificada co clube, non? E penso que o resume claramente o eslogan deste ano, non? Se o ano pasado era Tolemia no Mourís, por esos partidos que tivemos de tolos, prácticamente, non? Este ano o Departamento de Prensa eu penso que acertou de cheo, non? No eslogan que colleu para a campaña de abonados, tolos polo Noia, non? Eu penso que é un bo eslogan que resume o que é o Noia, non? É a importancia de esa afección que, ao fin e ao cabo, é fundamental para nós. A campaña Tolos por ti está xa en marcha e inclúe diferentes aspectos. É moi importante que os que queiran reservar os seus asentos, a súa butaca da tempada pasada, teñen hasta o 22 deste mes, non? Para renovar o seu abono sentimento, que é un abono que inclúe todas as competicións, despois temos un abono xeral, un abono mozo, que menores de 16 anos, e despois tamén hai o abono familiar, non? Para axudar un pouco a esas familias e darlle esas facilidades, non? Esas familias que teñen fillos ao seu cargo. O máis importante, salientable desto, é que non se despisten e que os que queiran reservar a butaca da tempada pasada, pois teñen hasta o día 22 deste mes. Os novos abonados poden tramitar a súa alta dende xa nos asentos libres. As renovacións e os novos bonos poderán xestionarse de forma online na plataforma noiafs.compralaentrada.com e presencialmente no local social do club situado na rúa Carcasía 7. O abono sentimento ten un prezo de 215 euros e inclúe todas as competicións. O xeral de 195 e os seus abonados poderán ir aos partidos de Liga, a gasodia do club e o filial tamén. Logo está o abono mozo para menores de 16 anos, que ten un custe de 130 euros e o familiar de 410 euros para matrimonio e 2 fillos menores de 16 anos.